O Concello de Noia recibiu os representantes do Partido Galeguista e do Centro de Galicia de Bos Aires nun encontro marcado polos lazos entre a comunidade e a emigración. Unha visita que serviu tamén para celebrar a activación do Centro Noia Rianxo na capital arxentina. A principal novidade anunciada durante a recepción foi a recuperación da actividade institucional e cultural do Centro Noia Rianxo de Bos Aires, unha entidade que levaba anos sen actividade e que volve a abrir as súas portas para reforzar a unión entre ambas as dúas beiras do Atlántico. Dende fai un mes, o Centro de Noia e Rianxo, que era un centro que levaba moito tempo pechado, volve á vida institucional e cultural na cidade de Bos Aires. Por lo tanto, penso que é unha boa nova, non só para Noia, sino para Galicia, e tanto para Galicia territorial como para Galicia alén do mar. Ese, en realidade, é o motivo da nosa presencia hoxe aquí. Durante o acto, os representantes da colectividade galega en Arxentina puxeron en valor o papel histórico dos centros galegos na conservación da lingua, da cultura e da identidade de Galicia entre a emigración, ao tempo que convidaron ao Concello de Noia a estreitar aínda máis esa relación. Outro dos temas destacados foi a presenza no Museo de Pontevedra do cadro A derradeira lección do mestre, de Castelao, unha obra custodiada polo Centro Galicia de Bos Aires e considerada un dos grandes símbolos da memoria e da cultura galega. Pois sí, o Centro Galicia é efectivamente o propietario e custodio da obra A derradeira lección do mestre como continuador del Centro Ourensán, en donde Centro Ourensán, que era o lugar de traballo, era o refugio de Castelao en Bos Aires. Aí traballou todo o tempo e aí pintou o cadro un cadro icónico, simbólico, e que simbólicamente pertenece a todos galegos e galegas. Es que para nós é unha honra e tamén un compromiso. Pola súa banda, o alcalde de Noia agradeceu a labor desenvolta pola diáspora galega ao longo de décadas e comprometeuse a seguir fortalecendo os vínculos coa colectividade no exterior. Toda a labor que fixo este centro na Argentina, en Bos Aires, e todo o que significa todos os nosos irmáns que temos ali, que non debemos esquecer nunca, e que teñen todos os dereitos como galegos que a veces parecen que incluso se chegan a cuestionar, non? A visita rematou cunha invitación para que unha representación municipal viaxe no futuro a Bos Aires e continúe reforzando unha relación que, malia a distancia, segue moi presente entre Noia e a comunidade galega de Arxentina.